O acordo de goberno no Concello de Cambados está preto de pecharse. As formacións achegan posturas para determinar as áreas de goberno e as liberacións dos concelleiros. Nestas negociacións non está a participar Cambados Pode. Que tal saúdo? Segundo explicou o líder desta formación, José Ramón Abal, a súa formación xa ten pactadas as áreas de enoturismo, obras e servizos e seguridade cidadá. De contado ampliamos antes outras novas do día. Marta Giraldez lamenta que o alcalde de Meaño estea disposto a apoiar o Partido Popular na mancomunidade do Salnés. A actual presidenta cree que a súa xestión foi boa e que conseguiu que o organismo volvese a estar unido. Un veciño de Vigo detido en Poio tras xerar problemas nun bar e enfrontarse á policía local. Está acusado dun presunto delito contra a orde pública, atentado, desobediencia e resistencia grave contra os axentes da policía local, lesións e danos a vehículo policial. O home opuxo unha gran resistencia, dando patadas e cabezadas. Os traballadores da recollida do lixo e limpeza viaria de Ribeira irán á folga a partir do día 20 deste mes. Con esta medida buscan que a empresa concesionaria do servizo acceda a mellorar as condicións laborais dos empregados. Dende a CIGA e a CUT seguen abertos o diálogo para desbloquear as conversas. Os amantes do jazz teñen unha cita de primeiro nivel no Armenteira Jazz. Do 14 ao 16 deste mes chega a 7ª edición deste festival coas actuacións de Pablo Castaño, Marcos Pin ou Brass Atlantic. O festival complementarase con jam sessions. E antes do Armenteira Jazz vaise celebrar en Pontevedra o Senda Fest. Vai ser esta vindeira fin de semana con protagonismo absoluto para a música electrónica. Desta volta trasládase á antiga parcela de Tafisa. E hoxe no tempo da entrevista, José Antonio Cacabelos, que repite como alcalde do Grove. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Pois como víamos no arranque do informativo, o acordo de goberno no Concello de Cambados está preto de pecharse. As formacións achegan posturas para determinar as áreas de goberno e as liberacións dos concelleiros. Nestas negociacións non está a participar Cambados Pode. Segundo explica José Ramón Abal, a súa formación xa ten pactadas as áreas de enoturismo, obras e servizos e seguridade cidadá. O líder desta formación tamén adiantou que haberá 4 liberacións, unha por cada formación. Os partidos políticos que formarán parte do cuadripartito que gobernará Cambados nos vindeiros 4 anos achegan posturas para determinar a organización do goberno. O alcalde Samuel Lago agarda poder anunciar o acordo nos vindeiros días. Ben, pois eu coido que van no bo camiño, estamos, eu creo que esas diferencias principais, esos obstáculos que existían para retomar as negociacións foron solventados e agora estamos, na miña opinión, no tramo final. Estamos perfilando determinados aspectos do acordo, pero eu considero que está xa encarrilado, que está xa encamiñado. Os principais obstáculos déronse entre Somos Cambados e o BNG en asuntos relacionados coas áreas de goberno e as tenencias da alcaldía. Eu penso que houve un xestos de generosidade por todos os grupos, eses xestos de generosidade foron valorados positivamente por todos os que formamos parte da negociación e iso permitiu que pudésemos seguir avanzando. Nestas negociacións non está a participar Cambados Pode. José Ramón Abal explica que non se sentará a negociar ata que as 3 formacións de esquerdas non se aclaren. Tamén indica que as áreas que levará a súa formación xa estaban pactadas. A ver, era obras e servicios, urbanismo e mobilidade cedinllo ao BNG, o urbanismo e mobilidade e despois o que é a policía local, que sería seguridade cidadana, tráfico. A estas áreas hai que engadir enoturismo. José Ramón Abal tamén adiantou que as liberacións serán unha por cada formación. A ver, nós o que falamos antes xa do pleno antes, porque eu despois do pleno de investidura non foi a ninguna reunión, que se fale dunha liberación para cada grupo. A pesar de todas estas complicacións no comezo das negociacións, o alcalde de Cambados, Samuel Lago, confía en que o cuadripartito será beneficioso para o Concello. Creo que para a cidadanía en general vai ter aspectos positivos como de que haxa 4 forzas políticas traballando, 4 forzas políticas aportando ideas, aportando ganas, ilusión,
e que cada un vai tratar de facelo o mellor posible. E iso, pois, moitas veces supón unha ventaxa sobre un goberno monocolor, onde só hai un grupo de ideas. Eu creo que vai ter máis ventaxas que inconvenientes. Creo que no aspecto personal as relacións son boas e no aspecto político as diferencias que pode haber son facilmente salvables, habendo boa coordinación e boa comunicación, que é no que máis estamos facendo fincapé. Aínda non hai data para celebrar o pleno de organización. O Concello terá como máximo ata o día 17 de xullo para realizalo. Bueno, José Ramón Abal pide a Sabela Fole un debate ante os medios de comunicación para esclarecer as causas que provocaron que o pacto entre Cambados Pode e o PP non saíse adiante en Cambados. O voceiro de Pode culpa a Fole de querer enganalo, prometéndolle competencias de forma verbal que a hora da verdade a Popular non plasmou no pacto de investidura. José Ramón Abal acusa a Sabela Fole de mentir e de tenderlle dixo unha emboscada. José Ramón Abal saliu este martes a dar á veciñanza de Cambados as explicacións de por que non apoiou finalmente a investidura da popular Sabela Fole. Segundo o líder de Cambados Pode, a Popular, a hora de plasmar o pacto por escrito, modificou algúns dos puntos que habían acordado de forma verbal, especialmente en canto a dirección da área de obras e servizos, xa que deixaba para Cambados Pode só aquelas obras que non estiveran no programa electoral do Partido Popular. O que se me estaba obligando a asinar era unha concellería de obras baleira de contido, o sea, o que se me estaba realmente ofrecendo ou que eu asinara era unha concellería que podemos chamar de fochancas e de lámpadas fundidas, nada que ver con ese ofrecemento público. José Ramón Abal tamén critica que Sabela Fole mentiu na carta que enviou á veciñanza tras o pacto de investidura. Mentiras como que José Ramón Abal non lle colleu o teléfono o día antes do pleno ou que lle ofrecera a Cambados Pode a primeira tenencia de alcalde. Depois hai outra falsidade tamén no aspecto de que ela públicamente non me ofrece a primeira tenencia de alcaldía. Eso se pode contrastar facilmente coa roda de prensa que deu aquí no Parador. Ela o que ofrece é unha das tenencias de alcaldía, pode ser a primeira, a segunda ou a terceira, non di a primeira. Para o líder de Cambados Pode, a reunión con Sabela Fole o día antes do pleno de investidura foi a súa peor experiencia política, xa que se sentiu enganado en medio dunha emboscada. Eu califico como unha auténtica emboscada, un engano á opinión pública. Chegar ali e ver esa, o que calquera se esperaría era unha candidata moi contenta, debería de estar enormemente ilusionada porque o día seguinte iba a ser alcaldesa, pero todo o contrario, unha candidata que estaba moi tensa, moi nerviosa, moi distante. Dende Pode creen que alguén da formación, xa sexa a nivel local ou provincial, aconsellou mal a Sabela para modificar os termos do acordo. José Ramón está seguro da súa forma de actuar e por iso pide a Sabela un debate ante os medios de comunicación para esclarecer a verdade. Un debate, un cara a cara, entre Sabela Fole e José Ramón Abal, nun lugar elixido por ela, que o elixa o que máis lle guste, un lugar neutral. Só cunha condición, que asistan todos os medios de comunicación, televisións, radios, medios de comunicación prensa escrita, e aí poder contrastar as dúas versións, a versión de Sabela Fole e a versión de José Ramón Abal, para que os veciños e as veciñas de Cambados coñezan exactamente toda a verdade. Con todo isto, José Ramón Abal pediu desculpas á veciñanza por tardar en dar as súas explicacións, e agora só desexa que se coñeza toda a verdade. Entre tanto, Marta Giraldez lamenta que o alcalde de Meaño estea disposto a apoiar o Partido Popular na mancomunidade do Salnés. A actual presidenta cree que a súa xestión foi boa e que conseguiu que o organismo volvese a estar unido. A socialista lamenta que se Meaño toma esa decisión sexa por cousas alleas á comarca como as posibles axudas que veñan da Xunta ou da Deputación. Tamén agarda que o PP non presente como candidato a un concelleiro que non é alcalde, algo que consideraría, dixo, un erro sen precedentes. Aínda que non están decididos todos os membros que formarán parte da mancomunidade do Salnés, todo fai indicar que Meaño será a chave para a gobernabilidade. Carlos Viéitez, en declaracións a esta canle, deixou ver que a súa idea é apoiar o Partido Popular. De ser así, Marta Giraldez lamenta que non se respete a representación maioritaria dos diferentes concellos. En todo caso, a min o que me daría moita pena, primeiro é que en este tipo de cuestións non se respete o sentir maioritario, en este caso cando hai máis representantes de esquerdas que de dereitas. Aínda se descoñece quen será o candidato do Partido Popular. Carlos Viéitez advertiu que vetaría a Gonzalo Durán, co que os outros alcaldes populares da comarca serían David Castro e Telmo Martín. Marta agarda que o PP non presente a un candidato que non é alcalde.
Ningún alcalde me comentou que quixera postularse para presidir a Mancomunidade e considero que sería un erro sen precedentes na historia da Mancomunidade que un concelleiro ou concelleira pretendese, ao mellor da oposición de algún concello, pretendese presidir a Mancomunidade, porque hasta sería algo tan inaudito como que alguén da oposición presidise a Comisión Executiva de Alcaldes e Alcaldesas, o cual desvirtuaría bastante ese órgano da Mancomunidade. Marta Giraldez, ao igual que fixo Carlos Vieitez, considera que a xestión da Mancomunidade foi boa durante estes 4 anos e que se conseguiu unha unión entre as diferentes formacións que se preveía complicada. Con todos estes motivos enriba da mesa, lamenta que o que poida decidir a Mancomunidade sexen negociacións alleas á comarca. A mí me daría moita pena que a Xunta ou a Diputación dera axudas a cambio dun apoio na Mancomunidade. Eu creo que a Xunta e a Diputación o que teñen que facer é dar axudas de maneira obxectiva, en función de criterios obxectivos, como cando nos postulamos a calquer tipo de subvención, que é iso o que se debe de valorar. Cando todos os concellos nos presentamos a calquer tipo de axuda, que se valoren por igual, que se valore o proxecto que presentamos de forma obxectiva e por técnicos. Eu espero que non se volvan a esas maneiras de facer, que quedaron atrás, que foron froito de que no pasado a xente se rebelara con apoios a partidos de esquerda precisamente porque non lle gustaban esas formas de facer. Eu espero que non sexa iso que prime e que sexa todo o que acabo de decir. Aínda queda tempo para ver como se compón finalmente a Mancomunidade do Salnés. O primeiro paso é que se realicen as eleccións dos candidatos polos concellos que aínda non o fixeron. Posteriormente, o Partido Popular deberá escoller o seu candidato e comezar así o período de negociacións. E a tan só 3 días da celebración dos plenos de investidura no Barbanza, algúns concellos continúan sen acordo para a formación de goberno. Na Pobra, a oferta lanzada polo BNG para conformar un cuadripartito encabezado por Nós Pobra, pero sen que o actual rexedor repita como alcalde, continúa no aire. Despois de que VIP amosase a súa disposición a aceptar esta proposta, a pelota está no tellado de Nós Pobra, que xa celebrou unha asemblea para debatela. De momento, aínda non fixeron pública a súa postura ante a falta de acordo no seo da organización. O tempo xoga na súa contra, posto que a proposta dos nacionalistas contempla a necesidade de chegar cun acordo de organización pechado á sesión de investidura que se vai celebrar este venres. E coa resaca aínda das municipais, imos agora coas crónicas da precampaña. A candidata do Partido Popular ao Senado por Pontevedra iniciou hoxe unha rolda de contactos con axentes sociais da capital. Neste primeiro encontro participaron representantes de 11 colectivos. Pepa Pardo escoitou as súas prioridades e trasladoulles as iniciativas e medidas polas que aposta a súa formación nesta materia. Hoy se inicia aquí una ronda de contactos y de reuniones con agentes sociales, agentes económicos. Comenzamos con una reunión a la que asisten 12 entidades sociales de la ciudad de Pontevedra, si no me confundo creo que son 12, en las que además algunas de ellas tienen también representación tanto a nivel autonómico como a nivel nacional. Venimos a escuchar sus principales demandas, a atenderlos. Creemos que es el punto de partida necesario para el Partido Popular. La política social es una prioridad esencial. Entre outras cuestións, Pardo trasladoulles a aposta polo emprego como a mellor ferramenta de inclusión social e amosou o seu compromiso coa reforma do artigo 49 da Constitución para mudar o termo disminuído polo de persoa con discapacidade. Ademais, dixo que o PP presenta medidas económicas, sociais e psicolóxicas dirixidas especificamente a familias con menores con discapacidade. Durante o encontro, a candidata popular sinalou tamén que a intención de Feijóo é recuperar a Comisión de Discapacidade do Congreso. Pardo adiantou que nos vindeiros días manterá máis reunións con axentes económicos para escoitar as súas prioridades e explicar as iniciativas e medidas polas que aposta o Partido Popular. Un veciño de Vigo detido onte en Poio tras xerar problemas nun bar e enfrontarse á policía local. Está acusado dun presunto delito contra o orde público, atentado, desobediencia e resistencia grave contra axentes da policía local, lesións e danos a vehículo policial. Pasadas as 7 da tarde, a comisaría recibiu un aviso informando de que este home de 31 anos e con antecedentes estaba alterando o funcionamento dun bar da avenida de Andurique. Unha patrulla desprazouse ata lugar e o home, visiblemente alterado, comezou a insultar os axentes, negouse a identificarse e rematou por agredir a un dos policías. Ante esta situación, ata o bar achegouse unha segunda patrulla
que intentou calmalo. Os esforzos foron en van e o detido volveu a atacar a un dos axentes ata romperlle os lentes. Neste momento foi cando procederon á súa detención, axudados por un axente da Policía Local de Sanxenxo que estaba fora de servizo. O home opuxo unha gran resistencia, dando patadas e cabezadas. Xa dentro do vehículo policial mantivo esta actitude e comezou a dar golpes contra as ventás do coche ata romper as dúas traseiras. Finalmente, ata o lugar desprazouse unha ambulancia que o atendeu desas lesións que provocou romper os cristais e lle foron suministrados 2 calmantes. Segundo os axentes, estaba moi ebrio e baixo os efectos doutras sustancias e en todo momento lanzoulles ameazas de morte. Falamos agora de tribunais. A defensa de María del Pilar Fernández, declarada culpable no accidente de Palmeira do 2019, no que perderon a vida os mozos Sara Lampón e Abraham Muñiz, pide agora a repetición do xuízo. Na vista de apelación contra a condena imposta, un total de 12 anos e medio de cárcere, celebrada onte na sede do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, a defensa alega que o xurado encargado de emitir o veredicto entrou en varias contradicións. Tanto a Fiscalía como a acusación particular coinciden en que a condenada era plenamente consciente do que estaba a facer, polo que agardan que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia non cambie de parecer e ratifique a decisión dada no seu día pola sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña. Todo listo no Concello de Meis para a 7ª edición do Armenteira Jazz. Ampliamos logo da publicidade. Aquí estamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. Os traballadores da recollida do lixo e limpeza viaria de Ribeira irán á folga a partir do día 20. Con esta medida de presión buscan que a empresa concesionaria do servizo acceda a mellorar as condicións laborais dos empregados que na actualidade non viron actualizados os seus salarios nin tan sequera coa suba do IPC. Tras varios contactos infrutuosos da mesa de negociación coa empresa concesionaria e sen apenas avance, os traballadores da limpeza viaria e recollida de lixo de Ribeira decidiron convocar unha folga indefinida a partir do 20 de xullo. A situación chegou a tal momento de que hai 15 días hubo tira de flosas, hubo algún tipo de reacción en positivo por parte da empresa, pero totalmente insuficiente, porque non prevé revisión salarial, prevé 1%, 1,5% e despois o 1% outra decimal, non recordo, 23, 24 e 25. Non? Nos isto, evidentemente, non é suficiente, ofrece tamén unha pequena paga por a firma de convenio, digamos, en compensación polo perdido, polo poder adquisitivo perdido, que tamén creemos que é insuficiente. Que estaríamos dispostos a negociar, eles o saben, nós non rompemos a negociación, pero xa digo, hai 15 días nos que o último chamamento que fixamos desde a Central Sindical, que, por certo, está a CIGA, pero tamén está a CUT, Central Unitaria de Traballadores, que non está o compañeiro Romero aquí presente, que non pode asistir. E chegouse a este extremo no que se convoca unha asamblea a finais de maio de traballadores e traballadoras da empresa, ali nas instalacións da empresa, e decídese efectivamente por unha amplísima e abrumadora maioría a convocatoria de folga para o día 20 indefinida, para o día 20 de xullo. Non? Consideran que non lles queda máis remedio en vista da negativa da empresa a revisión dun contrato que non prevé a actualización salarial dunha plantilla que non chega ao salario mínimo interprofesional. Non o prevé, tampouco proíbe, pero a oferta foi feita de tal maneira na que este tipo de, e según nos comentan os interlocutores da empresa, non foi tido en conta. Non? É tido en conta pois, algúns costes de explotación, como o gasóleo, a enerxía, maquinaria industrial, mantenimiento, etc. Iso sí, pero, sin embargo, os salarios din que non está vinculado ao IPC. Non? Bueno, pois vos podedes imaginar en que situación estamos, porque atendendo ao salario actual da categoría máis baixa, que é un peón de día, un barrendeiro, que empeza a traballar hoxe, ten que con a empresa darlle un complemento para poder igualar o salario mínimo interprofesional. Vale? Esta é a situación,
na que viven neste momento os traballadores da limpeza de Ribeira. Dende a CIGA e a CUT, sindicatos inmersos na negociación, seguen abertos ao diálogo para desbloquear as conversas e evitar a folga en pleno verán, coincidindo coas festas da Dorna e a maior afluencia de visitantes. E máis cousas, aprobado o convenio de colaboración entre a Deputación e o Concello de Pontevedra para mellorar a mobilidade peonil na estrada de Tomeza. A Xunta de Goberno local deu hoxe luz verde a este acordo que supón un investimento de 1,7 millóns de euros. Esta achega permitirá actuar nun treito de 2,5 km, incluindo o Camiño de Santiago. Luz verde o convenio entre a Deputación e o Concello de Pontevedra para actuar na estrada provincial de Tomeza, unha intervención dirixida a mellorar a seguridade peonil neste vial coincidente co Camiño de Santiago. E había un problema histórico, que era que esa estrada da Deputación, e había un problema histórico que, había sitios nos que pasar non era especialmente fácil, non? Tanto a Asociación Amigos do Camiño, como o goberno local como a Diputación, pois hai tempo que estaban intentando resolvelo. O treito no que se actuará ten unha lonxitude de 2,5 km. Crearase unha senda peonil de 2,5 metros de ancho pola marxe esquerda. Tamén se instalarán pasos de peóns elevados. Hai sitios nos que non se pode, hai que poñer, digamos, plataforma única e coexistencia, porque non hai para meter a senda, son 2 puntos, non, métense reductores, reordenanse que xa ten, etc. Non faise tal. Hai partes da estrada nas que si se podía facer algo máis ambicioso, non máis, pero foise a que tiña certa coherencia. A Xunta de Goberno local aprobou esta mañá o convenio, así o expediente estaría listo para a súa asinatura e para a licitación da obra, un proceso que se podería retrasar ao redor de 2 meses polo cambio de goberno na Deputación, aínda que, segundo Mosquera, a actuación non estaría en perigo. Na Deputación vai haber un cambio de goberno. Esta é unha obra que en principio todo o mundo está de acordo, o sea que non é previsível, a parte de que aterre o novo goberno e que, pois habrá un parón dunhas semanas ou algún mes. O convenio ascende a tos 1,74 millóns de euros. Desta contía, a Deputación achegaría o 80%. O Concello, pola súa banda, asumiría o 20% restante e o custo das expropiacións, que rolda os 20.000 euros. Unha obra que continúa a espera en Pontevedra é a reforma da Rúa Santiña. O Concello agarda dende ano e medio a autorización de patrimonio. Non se pode licitar mentres o Departamento Autonómico non informe favorablemente sobre o proxecto de execución. Ese proxecto básico xa recibiu autorización en marzo de 2021 e dende 2022 o Concello agarda a luz verde para o de execución. Digamos que xa chega un pouco hasta o moño, porque inda por riba, digamos que unha administración con un poder discrecional como é patrimonio, que ao final, pois, mentre non che dé o permiso, estás perdido, entende, pois, normalmente somos moi prudentes e non dicimos nada para levar as cousas polas boas. Xa, se digo isto porque xa pasa de castaño escuro. Esta vindeira fin de semana chega a Rianxo Gaming Experience. Será na xornada do sábado no Campo da Riba, de 10 da mañá a 10 da noite. O programa, que será totalmente de balde, incluirá competicións, charlas e outras actividades, entre as que se inclúen tamén varios concertos. Os afeccionados ao mundo dos videoxogos terá unha cita este sábado en Rianxo coa Rianxo Gaming Experience. A actividade presentada esta mañá desenvolverase durante todo o día, de 10 da mañá a 10 da noite no Campo de Arriba. Está organizada polo Concello e conta coa experiencia do Museo do Videoxogo, el Lua Gaming, unha empresa galega especializada na organización de eventos de competicións de videoxogos. Está aberta a todo o público que desexe asistir. Nela incluiránse competicións, charlas e talleres, así como tamén outras actividades, entre as que haberá tamén 2 concertos. A idea é perderlle o medo aos videoxogos. Os videoxogos hoxe en día están considerados produto cultural, o que significa que poden ser tan educativos como un libro ou como unha película. Quen veña poderá participar en competicións, poderá descubrir xogos antigos, retro, experiencias
experiencias de varios tipos, musicais, de movimento, porque hai xogos que che permiten moverte, realidade virtual, vai haber moitas cousas diferentes de distintos tipos para ver. En Lua creemos que os videoxogos non somente para a xuventude, senón é unha ferramenta de entretenimento e de contido para toda a población, desde os máis maiores até os máis pequenos. En Rianxo queremos trasladalo, non? Con xogos multifamiliares, como pode ser o Mario Kart, como pode ser tamén o Rocket League, e tamén queremos trasladar esa faceta educativa que nos charlas e talleres, non? E mostrar como os videoxogos poden ser unha ferramenta para combatir o ciberacoso, como os videoxogos poden ser unha ferramenta de educación, trasladar valores deportivos, como pode ser no baloncesto e no fútbol. Iso que vamos facer en Lua, e aquí, sobre todo, no Rianxo Gaming Experience, non? Dende o Concello animan a veciñanza a asistir a esta actividade, ou tratarse dunha oportunidade para pasar unha xornada diferente e poder adentrarse no apaixonante mundo dos videoxogos. Queríamos agradecer a Lua Gaming, que é unha empresa de Iago Aspas e Ana Peleteiro, así como ao Museo do Videoxogo, por pensar en Rianxo para organizar este evento, así tamén como aos demais colaboradores que tamén participan. A actividade, que nace co afán de consolidarse no tempo, poderá seguirse tamén a través de streaming na propia canle do evento Rianxo Gaming. E os vehículos a motor tomarán as rúas de Ribeira este domingo para celebrar a tradicional procesión na honra de San Cristóbal, patrón dos condutores. O colectivo profesional homenaxeado neste ano serán os taxistas. A celebración do San Cristóbal cumpre xa 10 anos despois de que a Asociación Alfaia, en colaboración coa parroquia de Santa Uxía e o Concello de Ribeira, retomase esta tradición tras máis de 4 décadas sen festexarse. Pois non podo máis que agradecer que durante todos estes anos a implicación da Asociación Alfaia, que aparte de ser unha asociación moi activa en un montón de ámbitos, pois tamén, como digo eu, é unha gran recuperadora de tradicións e tamén pois é unha asociación que se adica pois a manter moitísimas das tradicións. E aí nos atopamos pois con San Cristóbal, nos podemos atopar co paso na Semana Santa, ca celebración do Carmen durante as festas de Ribeira, con esta recuperación despois de 40 anos de San Cristóbal, que eu sempre recordo que na miña familia pois falan de que San Cristóbal antigamente pois era un día moi especial, no que todos os camións pois engalanaban, de que todos os coches engalanaban, e dende logo creo que en Ribeira estamos pois comenzando a coller ese testigo, porque como decía Mai, cada ano son máis os vehículos que participan, os veciños que participan pois con turismos, con motos, con camións. Ás 10 da mañá deste domingo, os vehículos participantes daránse cita no Malecón, onde aqueles que non o estean xa serán engalanados con flores e outros ornamentos. A continuación terá lugar a actuación do grupo de gaita Xiada e ás 12 comezará a misa solemne na igrexa de Santa Uxía. O remate, os asistentes sairán en procesión para coller os vehículos no Malecón e iniciar un percorrido por toda a vila. Como cada ano, a celebración estará dedicada a un colectivo, que nesta ocasión son os taxistas. E ás 12 a misa solemne, como sempre na iglesia parroquial, en memoria de todas as persoas falecidas en accidentes de tráfico. Especialmente este ano, pois queremos homenaxear aos profesionais dos taxis. En outras edicións, pois fixose un recoñecemento especial aos moteros, o ano pasado aos camioneros, este ano pois aos profesionais dos taxis, que tamén sempre está ben que recoñezamos o seu traballo na carretera continuamente. O evento conta coa colaboración do motoclub O Reventa Pistons e o sector dos camioneiros. Gozar do jazz nunha contorna fermosa e tranquila. Esa é a oferta que presenta a 7ª edición de Armenteira Jazz. Do 14 ao 16 deste mes actuarán na Praza do Vilar importantes artistas internacionais deste xénero musical. Os amantes do jazz teñen unha cita de primeiro nivel na comarca do Salnés grazas á celebración da Armenteira Jazz. Nesta 8ª edición, o festival celebrarase do 14 ao 16 de xullo. O sábado actuará Jens Larsen. Guitarrista holandés que está de xira por España e aproveitamos, pois, que coincide con esta semana que anda por aquí por Galicia e é unha honra ter un dos mellores guitarras que hai ahora mesmo en Europa e que veña a tocar a súa música. O día 15, a actuación correrá a cargo de Pablo Castaño e Marcos Pin. E traen un octeto, digamos, de eventos, e vento metal e sección rítmica que vai a facer unha ambientación bastante agradable para o sábado.
O domingo será a quenda de Brass Atlantic. Bueno, despois do que é a misa que se ofrece aí na iglesia, que se ofrece ali no mosteiro, pois sempre digamos, a hora de sesión vermú, que se suele chamar, ou ese tipo de evento, pois suele amenizar con música un pouco máis festiva ou máis, digamos, dicharachera para o domingo a mañán. Dende o festival destacan que Ormenteira Jazz permite a xente gozar de música de primeiro nivel nunha contorna bonita e tranquila, a diferencia do que ocorre nos grandes festivais. En este caso, tanto na Armenteira, tanto polo monasterio, como por toda a zona na Praza de Vilar, pois digamos que é de paz, basicamente de paz. É un sitio onde podes estar disfrutando da música, disfrutar da cociña e disfrutar digamos, do entorno. E en moitos sitios onde se fan festivales disfrutas de algo que non ten nada a ver con isto, un tanto cultural e algo máis, digamos, disperso en ese tipo de términos, non? Precisamente, estas peculiaridades son as que destacan tamén dende o Concello, para invitar a toda a veciñanza da comarca e arredores a achegarse a Armenteira. Eu creo que un dos eventos máis bonitos deste Concello e de toda a comarca en canto a eventos de verán. Vamos a escoitar, como sempre, boa música e ao carón do Mosteiro da Armenteira, que, como sabedes, é un dos sitios máis emblemáticos do Concello de Meis, indudablemente, e tamén da nosa comarca. O festival completarase tamén coas Jam Sessions, que estarán abertas a todos os amantes deste xénero musical. Terán lugar tanto sábado como domingo a partir das 11:30. E antes do Armenteira Jazz en Pontevedra, esta fin de semana cita co Senda Fest, un evento musical que durante 2 xornadas terá como protagonista a música electrónica. A proposta, herdeira do Festival Flop, estrea este ano localización e trasládase ata a antiga parcela de Tafisa. A música electrónica marca o inicio da programación festeira do verán en Pontevedra. Esta fin de semana, os días 7 e 8, celébrase na cidade o Senda Fest. Sabedes que estamos empeñados en facer unhas festas que sexan para todos e para todas, onde cada quen poida atopar o seu cachiño preferido. E tamén donde cada quen poida descubrir cousas novas. Sin perder el concepto divertido, pero siempre trayendo propuestas de vanguardia, ¿no? Y viendo un poco pues lo que ha hecho, lo que significa para mí Pontevedra. Ir un poco adelantado a sus tiempos y mostrando pues esto, qué es lo que está pasando por aí fuera. A cita herdeira do Festival Flop trasládase dende o Parque dos Gafos ata os antigos terreos de Tafisa. Polo demais, mantén a súa filosofía, unha proposta coidada con entrada libre e gratuita. Es interesante la propuesta de un festival boutique, ¿sabes? Donde cuidamos mucho la programación, el sonido, todo el entorno, también un poco los valores y los principios que tenemos. O DJ catalán John Talabot será o cabeza de cartel. Actuará o Venres 7 despois de pinchar en festivais como Primavera Sound, o Sonar ou o Bilbao BBK. Polo festival pasarán outros artistas recoñecidos que se mesturarán con outros emerxentes. Tamén destaca a importante presenza feminina. Eso, en un espacio lúdico, pero a través también un espacio seguro, diverso, como siempre es un legado que traemos desde hace años, desde que hacíamos el Flop, hacemos mucho hincapié que una gran presencia también de artistas femeninas, que es muy importante. Es también algo, aparte de ser un espacio lúdico, también es reivindicativo. O Venres 7, ademais de John Talabot, actuarán en Pontevedra o Matotem, Nico e Guillermo Lucena. O sábado 8, Spacer, Menage, Sistema, Arque, Camilo Miranda, Christian Lem, Laindo e Certain People serán os que poñan música a segunda e última xornada do Senda Fest. Cambiamos de asunto. As augas da Ría da Arousa collerán este sábado unha nova edición da Regata con Gals. A proba na que participarán unhas 20 embarcacións busca poñer en valor o Parque Nacional das Illas Atlánticas coa volta a Sálvora, Bionta e Noro. Unha vintena de embarcacións tomarán parte este sábado na segunda regata con Galsa Volta a Sálvora, que alcanza xa a súa 12ª edición. En nombre de nuestro director general, pues quisiera agradecer y felicitar, ¿no?, al Club Náutico de Ribeira pues por la organización impecable que llevan a cabo año tras año de esta regata, que ya se ha convertido en una prueba imprescindible, ¿no?, del calendario de regatas gallego.
Por parte de Congalsa pues nos gusta promover el deporte en nuestra comarca del Barbanza, y la vela en concreto nos parece un deporte que aporta unos valores que lo convierten en una verdadera escuela de vida. Os participantes sairán ás 2 da tarde dende o Porto Deportivo de Ribeira para percorrer unha distancia dunhas 15 millas que inclúe a circunnavegación non só ao redor de Sálvora, senón tamén dos illotes Pionta, Noro e Rúa. La regata vuelta a Sálvora, que yo le llamaría más bien la regata vuelta a las islas o a los islotes, ¿no? Porque por supuesto damos la vuelta a Sálvora, pero también damos la vuelta a Pionta, al islote de Noro y también a la isla de Rúa. Pero bueno, mantendremos el título de Vuelta a Sálvora y haremos publicidad de esa hermosa isla que es parque natural, ¿no? Que está en el Parque de las Islas Atlánticas. Dependendo das condicións meteorolóxicas, establecerase o rumbo da regata, que pode ser norte a sur ou viceversa. Decidirase o mesmo día da proba na reunión de patróns que se celebrará nas instalacións do Club Náutico Ribeirense, co obxectivo de garantir a máxima seguridade. El propio día se abrirá la oficina de regatas a las 10 de la mañana para comprobar toda la documentación, y como es habitual ya en este club, a las 12 tendríamos una reunión de patrones donde especificaríamos, o sea, le comunicaríamos a la flota el recorrido a realizar, puntualizando bien lo que son las boyas donde van a estar. Haberá trofeos para os 3 primeiros clasificados en cada clase: regata, cruceiro, regata e cruceiro, e agasallos para todos os tripulantes. E aínda no mar, Pereca fíxose co ouro na regata do Salnés en Cambados, a segunda das probas puntuables na segunda Copa Morlin de Dornas a vela. Seguíronlle no podio o abuelo Tucho e Nécora, que se xogaron a prata ata o último momento. 22 dornas competiron na proba que deixou fermosas imaxes das embarcacións competindo na contorna da Torre de San Sadurniño. As seguintes regatas celebraránse o día 15 de xullo na Illa da Arousa e o 22 no Grove. Está previsto que nestas dúas probas participe Lorenzo Morlin, fillo do antropólogo sueco Staffan Morlin. E Valga viviu por todo alto as súas Olimpíadas da Aldea. A praia fluvial de Vilarello acolleu nesta pasada fin de semana a edición deste 2023 con 9 equipos competindo por acadar as medallas en 5 disciplinas deportivas e xogos. A Avenida da Coruña foi o campeón absoluto, acadou 2 medallas de ouro no Mundialito de Fútbol e no Brilé. Outros 3 equipos conseguiron situarse tamén no máis alto: Laxes nas carreiras de sacos, Beiro no cangrexo e Campaña na xincana. Ademais dos gañadores absolutos, hai que destacar o excelente papel de conxuntos como Laxes, que obtivo 3 medallas, unha de ouro e 2 de prata, ou Campaña, que non só venceu na xincana, senón que tamén acadou o segundo posto nos sacos. As Olimpíadas repartiron 1.500 euros en premios. Os gañadores de cada disciplina recibiron 200 euros e os segundos 100. O premio a deportividade recaeu desta volta nos participantes do Sixto. Logo das competicións deportivas, a festa continua hoxe pola noite con eventos musicais na compañía de SES e o grupo América de Vigo. Pois nada, aquí continuamos nas novas do día, xa no tempo da entrevista. No Concello do Grove continúa gobernando o Partido Socialista, agora sen maioría absoluta. José Antonio Cacabelos, alcalde, moi boa noite. Hola, boa noite. O Partido Socialista, como digo, logrou manterse como primeira forza, pero perdendo esa maioría absoluta histórica, podemos dicir, que se conseguía no 2019. Sorprendeulles ou era algo que, tendo en conta a particularidade do Grove, onde a maioría absoluta máis ben anda escasa históricamente, era algo previsible? Certo, a maioría absoluta do 19 foi un fito histórico, foi a primeira vez que un partido obtiña ese resultado. Para nós, certa sorpresa, podríamos decir que estimábamos manter a maioría, posiblemente baixando un concelleiro, pero é certo que o resultado do 28 de maio con a baixa de 2 concelleiros non era o que nós
esperábamos ou proxectábamos. Creo que tiñamos feito un traballo moi intenso, moi importante estes últimos 4 anos con grandes obras, pero bueno, esta é a democracia, os veciños parece que non tomaron a nosa mensaxe como nos entendíamos e, polo tanto, hai que adaptarse ás novas circunstancias. Bueno, a sesión de investidura transcorreuse en sorpresas, ainda que sí que nos días previos houve propostas de todo tipo, por exemplo, esa proposta que plantexaba o Partido Popular de converter en alcalde o candidato de Esquerda Unida para desbancar os socialistas do poder. Que lle pareceu esta ocorrencia a vostede? Bueno, xa fai 8 anos houbera tamén unha oferta similar por parte de naquel momento Partido Popular e Partido Socialista, Esquerda Unida e BNG. E, bueno, isto é democracia, ao fin e ao cabo, isto son pactos e intentar obter as maiorías, non? Porque sin vista alcalde o que obtén maioría ou, no seu defecto, como nos ocorreu a nós, a lista máis votada. O Partido Popular fai unha proposta, eu creo que antinatura, que non se entendería moi ben, e aquí, eu, de feito no pleno así o fixen, teño que agradecer a Esquerda Unida que non entrar nese xogo e non aceptar, non? A proposta se pode facer, pero a resposta da Esquerda Unida creo que foi moi coherente coas súas ideas e, polo tanto, agradecido. A partir de aí, bueno, goberno con minoría amplia, temos 4 concelleiros máis que o segundo partido máis votado que o Partido Popular, e creo que temos unha maioría simple, pero que nos vai a dar para seguir xestionando 4 anos de un xeito cómodo. Agora que falaba vostede de Esquerda Unida, que se desmarcaba xiña non desa proposta dos populares, a relación con Esquerda Unida no Grove, bueno, tivo diferentes etapas, podemos dicir, non sei que agarda, non? Por exemplo, agora, logo do vivido nestas últimas semanas con Esquerda Unida, que agarda para os vindeiros 4 anos con este grupo? Non sei se podría haber apoios puntuais con esta formación, se cadra. Se cadra, nós estamos abertos a chegar a acordos con calquer forza política da oposición. Certo é que Esquerda Unida, en ese sentido, nos parece moito máis coherente. Nós xa tuvemos reunións con BNG e Partido Popular Esquerda Unida para conformar o pleno de organización, que finalmente vai a ser este próximo luns, porque onde chegamos, curiosamente, a un acordo con Esquerda Unida, tanto nas liberacións, como nas asignacións, como a representación da mancomunidade, con algúns outros puntos de, digamos, de traballo. Nós vamos a traballar con todos. É certo que con este grupo de Esquerda Unida creo que temos mellor entendemento que posiblemente cos outros grupos políticos BNG e Partido Popular. Insisto, Esquerda Unida polo menos tuvo unhas posturas coherentes e o acordo, por exemplo, de onte foi moi fácil. Si isto é o transcurrir e un pouco que pode ser estes 4 anos, creo que vamos a poder chegar a acordos principalmente de orzamentos, que ao fin e ao cabo é a ferramenta fundamental para sacar adiante as políticas municipales, non? E creo que se van a poder chegar a acordos puntuales que favorezcan, ao fin e ao cabo, o beneficio dos veciños e das veciñas do Grove. Moitos pensaban que ese tipo de acordos entre o Partido Socialista ian ser máis doados de acadar co Bloque Nacionalista galego, pero, bueno, un poquinho polo que está dicindo vostede, semella que a cousa vai ir un poquinho máis cara ao lado de Esquerda Unida nos próximos anos. Parece que sí, insisto, eu non me pecho a nada. No mandato, fai 8 anos, tuvemos algún acordo con BNG, certo que non está ahora mismo o portavoz que estaba, pero si estaba o actual voceiro do BNG xa estaba daquela, chegamos a 3 acordos para pleno e cando chegamos ao pleno votaron en contra do acordado, non? De tal xeito que, bueno, a coherencia, a fidelidade, a lealdade aos pactos, teño que reconocer que con Esquerda Unida sí que son máis fáciles. Igual son máis difíciles de chegar, pero no momento que chegas se cumplen e iso é o que buscamos, non? Non sei, decía vostede que vai estar a fronte dun goberno en minoría amplo con eses 8 concelleiros, non sei se dende a celebración das eleccións ata o pleno de investidura se produciu algún tipo de conversa con Esquerda Unida ou co Bloque Nacionalista Galego de cara á confección dun goberno bipartito, por exemplo. Nós falamos con Esquerda Unida e co BNG. Certo é que nós, este é o meu 4º mandato, tuve un primer mandato de coalición cuatripartito, que, sempre dixen que sempre que fora posible gobernar en solitario íbamos a facer. A maioría amplia fixémoslo no 2015-2019 con eses 8 concelleiros. Esquerda Unida, a mesma noite electoral do 28 de maio, posicionouse de forma clara de que eles iban a estar na oposición, que non iban a entrar ningún goberno, e con o BNG pois non hubo ese plantamento. Hai un plantamento de acordos puntuales que, insisto,
así somos capaces de chegar nestes 4 anos con eles tamén e contar con eles. Canto máis apoio sumemos, canto máis acordo teñamos, creo que mellor para todos. Bueno, se comentaba vostede que o próximo luns é o pleno de organización. Dende a oposición, un dos asuntos que poñen en riba da mesa era a cuestión dos salarios. Pedían, neste caso, que se baixasen os salarios. No caso do soldo do alcalde, creo lembrar que había algunha proposta de que se baixase en torno a un 20%. Non sei, finalmente, me dicía vostede agora que chegaron a acordo con Esquerda Unida nesta cuestión, a cuestión dos salarios, que se contempla nese acordo. Pois a verdad que nos lle fuxemos unha proposta aos 3 partidos, Partido Popular, BNG, Esquerda Unida. O Partido Popular, de forma tamén bastante sorpresiva, desprendeuse totalmente desta proposta, incluso nin quixo negociar. Teño que dicir que o Partido Popular no pleno de organización sempre se estuvo nos 2 últimos mandatos de un xeito moi coherente co que é a provincia de Pontevedra e Galicia, porque o Partido Popular tamén goberna en moitos concellos, pero se desmarcaron totalmente, non están de acordo con nada. BNG nos fixo unha contraproposta que era totalmente inasumible, solo daba como liberado o alcalde con a rebaixa moi importante, e o resto dos compañeros e das compañeiras simplemente o cobro de dietas por asistencia a órganos. Ao final chegamos a un acordo de Esquerda Unida donde nós, na proposta que lle mandamos aos 3 partidos, xa facíamos unha rebaixa de casi 40.000 euros. Certo é que hai 2 concelleiros menos, aí xa hai un aforro, pero incluso dos 8 solamente propoñemos 5 liberacións. Finalmente Esquerda Unida aceptou este organigrama, esta proposta. Eu vou ter unha rebaixa, estaba en 53.000 euros, vou a pasar a 49.000, que é o que se aprobou no 2019. É a mesma cantidade. Que pasa? Que coa revalorización e a subida salarial da plantilla do Concello do Grove, a nós tamén se nos aplicaba, e de aí esa subida, non? En calquer caso, eu creo que o debate dos salarios políticos, o Estado no orzamento xeral marca os límites que os concelleiros, os alcaldes poden cobrar. Nunha vila como Grove, o tope máximo son 58.000 euros, non? Nós estábamos moi por debaixo deso. Eu creo que hai que ser conscientes do que é o traballo, a actividade. Non sei se chamar traballo tamén é, por suposto, que lle dedicas horas, non? Porque algún me dicía que, carai, é un sueldo moi alto. Sí, pero ti estás comprando un sueldo moi alto de un traballo de luns a venres de 8 horas. E unha xornada dun político a nivel municipal, unha xornada que todos sabemos, 24 horas, o Concello do Grove xa ten un orzamento de 12 millóns de euros, o ano pasado pechamos 19, temos máis de 100 traballadores en plantilla, temos que atender moitas áreas e veciños, e sobre todo a responsabilidade, non? Ao fin e ao cabo, o último que firma toda a documentación e o que é responsable de todo, e eu creo que iso ten que levar unha compensación económica. Pero bueno, en calquer caso non hai discusión, vamos a aprobar estes novos salarios, hai unha rebaixa tamén para a teniente de alcalde e para outro compañeiro que ten un 75% de liberación, pero tamén hai que decir que se suben a asignación de dietas tanto por asistencia a plenos como comisións informativas como subvencións aos grupos políticos. Por lo tanto, baixase o soldo do alcalde do Grove, e no caso dos liberados, polo que nos decía, van quedar finalmente en 5, non? Van quedar 5, 3, 2 estamos ao 100%, un ao 75% e outros 2 compañeiros ao 25%. Os outros compañeiros van a cobrar por asistencia, con dietas, exactamente igual que a oposición. É certo que nós temos a Xunta de Goberno, comisións e plenos. Aí é un pouco como vai a quedar conformado o organigrama e a organización do Concello do Grove. Bueno, dentro do acordo está que, como ben sabes, en ese pleno organizativo tamén eleximos os representantes da Mancomunidade do Salnés, de tal xeito que nós vamos a propoñer a un candidato, Esquerda Unida vai a propoñer outro, e nós lle cederemos 2 votos para que se non hai sorpresas podamos Esquerda Unida tamén pode ter un representante na Mancomunidade do Salnés. Non sei como ve, por certo, agora que fala da Mancomunidade, como ve a cousa da Mancomunidade. Outro día aquí nas Novas o noso compañero Juan me entrevistaba ao alcalde de Meaño, dicía Carlos Vieites que, bueno, que a balanza igual finalmente desta volta se inclina cara ao Partido Popular, dicía o alcalde meañés, porque se a Deputación é do PP e se a Xunta é do PP, pois quizáis a cousa vai a mellor se a Deputación tamén é do PP. Perdón, se a Mancomunidade tamén é do PP. Bueno, eu respeto todas as decisións. A verdade que nós creo que vamos a ter unha reunión, aínda creo que non están conformados todos os plenos organizativos, por lo tanto non están elixidos todos os membros da Mancomunidade. O alcalde de Meaño, co cal temos moi boa relación, e eu personalmente teño boa relación con el.
foi alcalde fai 4 anos gracias ao apoio do Partido Socialista e, bueno, isto é política e é o día, o que se fixo no pasado pois non pinta moito. En calquer caso, a Mancomunidade, eu sempre digo, para mí non é un órgano, non é unha institución política nin ideolóxica, iso é un conxunto de concellos que nos unimos e, como eu digo, para que se entenda todos, pagamos a escote todos os proxectos. Por lo tanto, se metemos a política cando todos temos que estar de acordo para financiar proxectos en común, non vai a ter moito sentido. En calquer caso, eu creo que o Partido Socialista nos sentaremos, estamos incluso abertos a facer unha proposta conxunta para a gobernabilidade da Mancomunidade do Salnés. Non vai haber problema por eso. Non sei se xa dentro da familia socialista aquí na comarca do Salnés xa falaron de por onde irán os tiros. Supoño que a idea é que Marta Giraldez, alcaldesa de Meis, xa candidata socialista. Non sei se exploraron quizáis algunha outra vía de acabar convertendo quizáis o alcalde de Meaño no próximo presidente da Mancomunidade. Non valoramos nada porque estamos pendientes da elección nos plenos organizativos. Creo que quedaba pendiente Cambados, Vila García e nós, creo, non estou moi ao día. A partir de aí saberemos a conformación da Mancomunidade, pero, bueno, polos números que eu tampouco botín, pero que me trasladan, Meaño claramente vai a ser a chave, non? Nos apostamos por Marta, creo que Marta foi unha presidenta que fixo unha xestión moi importante, que defendeu moi ben, sobre todo externamente, a xestión da Mancomunidade, tuvo unha capacidade de xuntarnos a todos os alcaldes de diferentes colores políticos, e, polo tanto, creo que é unha persona, unha política e unha muller válida que xa o ten demostrado para presidir a Mancomunidade do Salnés. A partir de aí, desde o Partido Socialista aquí na comarca valoraremos todas as opcións e esas opcións habrá que poñelas en riba da mesa. Bueno, pues estaremos pendentes a ver que pasa finalmente na Mancomunidade dos Salnés, que xa deu xogo no 2019, veremos que acontece agora neste 2023. E parece, centrámonos de novo no Grove, falamos dos obxectivos e proxectos para este mandato. Por decirlo de alguna maneira, cales van ser as prioridades para estes próximos 4 anos para o goberno local? Eu creo que de todo o resultado político hai que facer un análisis e unha reflexión. Nos perdemos 2 concelleiros, perdemos 750 votos, son bastantes votos, como digo, máis dos que nos esperábamos. Analizando, creo que fallamos na comunicación cos veciños, cometemos erros en algunha área e, sobre todo, creo que nos ocupamos moito das grandes obras, do auditorio, da Escola de Música, do desdoblamento Beiramar, Alexandre Bóveda, a compra das Monxas, pero igual nos esquecemos un pouco do rural e dos barrios. Iso é do que hai que traballar e o que temos que marcar como obxectivo. A partir de aí, seguir traballando para que as grandes infraestructuras, que agora mismo dependen principalmente da Xunta de Galicia, poder chegar a convenios e acordos coa Xunta e sacalas adiante, e despois creo que todos os concellos temos unha gran incógnita, polo menos os concellos que non somos do Partido Popular. Que vai a pasar coa Diputación? A Diputación constitúese este xoves e non sabemos nada da política que vai exercer o novo presidente e o seu goberno. E estou falando claramente e centrando o tiro no Plan Concellos, o Plan Concellos, donde todos os concellos da provincia de Pontevedra, independientemente da cor político, tuvermos durante 4 anos unha cantidade para investir, e nos confiamos que foi unha ferramenta que axudou a todos e que se manteña, pero como non sabemos nada, para nós é importante, porque para o Grove, neste caso, estamos falando de 800.000 euros cada exercicio durante 4 anos que nos permitiron acometer obras. Se non temos ese fondo e se non temos o Plan Concellos, pois o investimento vai se ver sensiblemente disminuído, claramente, claro. Dicía agora que hai que poñer o foco nos barrios, tamén nas zonas rurais do Concello do Grove. Tamén dicía vostede que houbo áreas nas que se cometeron erros. Non sei se limita eses erros á área de atención ao medio rural ou se houbo outras áreas, agora polo que estaba dicindo vostede, no que tamén cree que houbo erros nestes últimos 4 ou 8 anos que agora compre arranxar. A política municipal é comunicación co veciño. Creo que foi o noso estandarte, a nosa bandeira durante a primeiro mandato, o 2015-2019, con todas as charlas que fixemos co Pexón principalmente, pero que informábamos máis directamente a veciñanza, tíamos unha comunicación máis directa cos veciños, non? Eso, sobre todo a partir da pandemia, creo que a pandemia ao goberno, a min personalmente, nos afectou de tal xeito que perdemos ese contacto posiblemente coa veciñanza e que hai que recuperar. Eso afectou a todas as áreas, lóxicamente hai áreas que teñen máis contacto porque hai diferentes colectivos, organizacións coas que hai que ter máis contacto, e ese é o pulso do día a día que temos que recuperar, que de certo algo xa viñamos falando incluso antes das eleccións, porque ahora é certo que hai algúns compañeros e compañeras que cambian de delegación de concellalías,
xa estaba previsto e xa estaba falado incluso antes das propias eleccións, polo tanto pode ser unha sorpresa de cara ao exterior, pero internamente xa tiñamos falado de que había que darlle un cambio en algunhas áreas e iso que fixemos tamén. A partir de aí, o obxectivo principal, recuperar esa conexión coa veciñanza, que creo que é algo que sempre nos identificou e que seguramente nos 2 últimos anos perdemos. Será tamén este o mandato da Torre de Escuredo? Da Torre de Escuredo será, espero que sexa da Torre Escuredo e que sexa do centro de saúde e que sexa da ampliación da guardería de Rons. Na Torre Escuredo seguimos abertos a calquer negociación. Ahora mismo temos que completar un expediente que se aprobou en pleno donde a Xunta nos di que ao mellor hai que esperar polo pexón. Bueno, aí o procedimento administrativo en ámbito urbanístico depende moito do que nos diga a Xunta de Galicia, pero en calquer caso sí hai un obxectivo final, e o obxectivo final é que a Torre Escuredo pasa a ser patrimonio municipal e que de aí fagamos un gran centro de museo e recoñecemento da intelectualidade, da cultura, do patrimonio que significou a Torre Escuredo finales do século XIX, principios do XX, e iso é que esa esencia é a que queremos recuperar, ademais que é un inmoble que está en pleno centro do Grove, que ten unha zona xardinada moi interesante, que nos gustaría abrir ese espacio aos veciños e as vecinas. Dicía vostede agora que ten que ser tamén o mandato do centro de saúde, non ha sido centro de día, creo lembrar no debate aquí en Canarias Baixas que vostede comentaba que era prácticamente unha cuestión imposible de lograr un centro de día de titularidade pública no Concello do Grove, non? Sí, vamos a ver, que aí se xenerou unha polémica que necesita explicar moi claramente. Os centros de día é competencia autonómica. Un concello pode construir un centro de día, pero non pode xestionalo, polo tanto, se non hai un acordo coa Xunta de Galicia, é inútil facer un centro de día. De feito, a maioría de concellos xa non fan centros de día. Nós tuvemos varias reunións coa Xunta de Galicia, porque a nosa intención inicialmente era facer un centro de día, pero cando te sentas coa Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia nos di que xa é un modelo que non apoian, que buscan máis espacios de prevención de enfermedades degenerativas, sociosaludables, e que os centros de día, ademais coa nova normativa, hai empresas homologadas que os poden xestionar, pois é un absurdo dicir que vamos a construir un centro de día para que este baleiro, porque quen pode xestionalo non vai a facer. Ademais, fai uns meses abre un centro de día xestionado por unha empresa homologada e autorizada pola Xunta de Galicia. Creo que o Grove non dá para 2 centros de día, porque ademais hai un mensaxe que non di toda a verdad. Abrir un centro de día público non quere dicir que os usuarios teñan ese servicio gratuito. Van a pagar exactamente igual que o que están pagando no público. Aquí o importante é xestionar as subvencións para que os usuarios do centro de día, sexa ese centro de día público ou privado, teñan unha subvención que lles facilite a financiación, porque non podemos mentir. Aínda que se fixera un centro de día público xestionado pola Xunta de Galicia, os usuarios tamén tiñan que pagar, non é gratuito. No último pleno do anterior mandato se aprobaba unha modificación de crédito. Houbo críticas non por parte da oposición porque dicían que era unha medida electoralista. Máis alá desas críticas, dentro desa modificación de crédito contémplase unha partida para a construción da zona deportiva, non, das Bizocas, que leva a meirande parte non deses fondos. Como vai ese proxecto? Pois ese proxecto estaba pendiente da aprobación do PON 2030, porque, como ben dices, é un proxecto que se nos vai números redondos a 900.000 euros, nos aportamos 200.000 e ao PON 2030 pedíamos 700.000, falo en números redondos, é un pouco máis. Bueno, ainda non temos a comunicación oficial, pero sei que no último pleno da Diputación de Pontevedra aprobáronse un número importante de proxectos PON 2030 e o proxecto de Bizocas estaba dentro. Polo tanto, ahora nos queda a comunicación, nos queda recibir os informes sectoriales da Xunta de Galicia e empezar a sacar adiante o concurso e a execución desa obra que para nós e para o rural do Grove vai ser moi importante, moi interesante. Bueno, falamos do verán, como sempre no Grove agarramos moitas visitas, moito turismo. Dentro do Partido Popular nas últimas xornadas pois anunciaban o mal estado de varios accesos, de varios viais tamén que dan acceso a praias. Acompañaban esa denuncia de varias imaxes onde víamos, por exemplo, esas pasarelas peonís de madeira pois prácticamente destruídas, zonas de vallas tamén de madeira tiradas sobre as dunas. Toman nota destes desperfectos para solucionalos antes de que chegue xa a tempada forte de verán.
Totalmente, de feito, eu teño que dicir que o primeiro que non lle gusta como está o Grove son eu, e cando as cousas non se fan ben hai que reconocelas. Levamos uns meses por dificultades de incorporación de personal, de contratación de personal, a reforma laboral a nós nos afectou moito, pero é certo que o Grove non está como queremos, as rúas están, estamos ahora incorporando peóns para empezar a limpalas, estamos rozando os barrios, hoxe estábamos en Meloxo, hoxe empezamos a reparación das pasarelas, pero é certo que hoxe xa estamos no mes de xullo e non é o que queremos, de tal xeito que é certo que estes 6 meses, ainda que fixamos unha certa preparación, non fomos quen de contratar os servicios e o personal apropiado por diferentes causas e razóns. Podemos falar da limpeza de praias ou podemos falar dos socorristas, que a día de hoxe tampouco están contratados. É certo que este ano non fixemos ben os deberes e polo tanto é lógico que nos critiquen, porque nós somos os primeiros que criticamos, e eu como alcalde do Grove teño que reconocer que as playas non están como a nós nos gusta, as rúas non están como a nós nos gusta, os barrios tampouco, e que pouco a pouco vamos a ir normalizando isto, vamos a ir incorporando personal, e que pouco a pouco dá o servicio que o Grove e os turistas e sobre todo os veciños do Grove merecen. Non sei se imos ter máis socorristas propoñendo dende o Partido Popular que esa baixada de soldos do goberno local se destinase a contratar máis socorristas, pero certo é que en principio só vai haber socorristas este verán na praia da Lanzada. Que pasou para que nos atomemos nesta situación? No, ahora mismo estamos nun proceso de contratación e estamos falando de 20 socorristas. Se temos 20 socorristas, abriremos con vixiancia 6 praias, ademais da Lanzada, Raeiros, Área da Cruz, As Pipas, Área da Reboredo, Área Grande. Problema, é certo que vai ir retrasado. Onte tiñamos a mesa de contratación, hubo un problema técnico-legal, donde Intervención e Secretaría advertiron da falta dun procedimento que nos vai a retrasar uns días máis a contratación dos socorristas. Bueno, pois isto é un pouco ás veces o problema que temos a xestión entre a política e a administración dentro do que é a administración local. Vamos a ter socorristas. A proposta do Partido Popular é moi populista, pero o aforro dos solos non dan para contratar máis socorristas dos que xa estamos contratando, entre outras cousas porque moi difícil contratar socorristas pola escaseza que hai, non? O Grove ofrecemos 3 meses de contrato, un soldo que xa está nos 1.300 euros mensuales, de tal xeito que creo que as condicións laborais do Concello do Grove para socorristas son moi boas, pero aínda así non somos quen, desde fai moitos anos, de cubrir os 25 socorristas que necesitamos. Este ano sacamos unha oferta para 20 e a ver cantos somos capaces de cubrir. Bueno, pois a intención é, polo tanto, ter socorristas en 6 praias no Concello do Grove. Logo do verán, como sempre, chegará a este municipio a Festa do Marisco, pero dentro do Concello xa se está a promocionar. Por exemplo, a semana pasada vostede estivo por Berlín promocionando este evento gastronómico. Como foi esa promoción por alá? Pois a verdad que moi ben, fomos unha comitiva de 6 personas, eu máis 2 técnicas do Concello do Grove, a técnica que está na oficina de turismo e a técnica tamén administrativa que leva un pouco todos estes trámites, e acompañados do pulpeiro, de Rodri e a chef propietaria de Jueso de Caña e o colaborador, axudante tamén cociñeiro, e fixemos unha presentación, a verdad, que o mércores nun restaurante español con moi boa acollida, máis de 40 invitados do que nos interesa, profesionais da comunicación, das redes sociais, e o propio embaixador de España en Alemania estuvo acompañándoos todo. De feito, el foi o que introduceu a presentación. Creo que a Festa do Marisco do Grove o mércores pasado en Berlín quedou en moi bon nivel, e a verdad que salimos moi contentos da presentación, e que pouco a pouco vemos que estas presentacións teñen repercusión, porque o ano pasado valoramos que das 100.000 personas que viñeron, aínda que non é moi significativo, máis de 7.000 personas xa eran europeos, principalmente de Francia, Italia, Bélxica e Alemania. Nós temos unha vinculación con Alemania e cos grupos de alemanes desde fai moitos anos no Grove, por unhas academias de idiomas que aí se montaron, e os alemáns pouco a pouco van respondendo, de tal xeito que contentos coa presentación da semana pasada. Bueno, pois estaremos, como sempre, pendentes aquí en Canal Rías Baixas desta Festa do Marisco. José Antonio Cacabelos, alcalde do Grove, graciñas por estar en esta noite aquí connosco. Moitas gracias a vos, boa noite. Bueno, pois rematamos. Mañá vai estar aquí no tempo da entrevista Luís Pérez Barral, do BNG de Ribeira, vindeiro alcalde deste municipio. Vai ser investido, de feito, este próximo día 7 de xullo, e o xoves pechamos esta nova rolda de entrevistas cos alcaldes e alcaldesas da nosa contorna, con Ricardo Martínez, o alcalde de Portas, que repite con maioría absoluta. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas.